Érache boa. Se pensabas que os de aí arriba ían preocuparse polos de abaixo, estabas nun erro. Se crías que a mellor garda para un poleiro era unha raposa, ías de cu. Se soñabas cunha dirixencia comprometida co país, estabas na berza. Porque o corvo nunca foi máis negro ca zas, e porque xa chegou a hora de lle sacudir a polaina aos que esmagan a nosa lingua e a nosa cultura. Desde o Ateneo Atlántico chamamos a atención sobre a perda de peso das industrias culturais de Galicia. E nomeadamente do sector editorial, que ten en Vigo o seu lugar de referencia histórico e económico. E preguntámonos por que ninguén dá conta da caída nun 50% dos libros publicados en galego, da compra de libros para bibliotecas, das axudas públicas á tradución. Das campañas de animación á leitura ou da ausencia de Galiza nas feiras do libro internacionais. A resposta pode estar en que como cidadanía non nos mobilizamos, nin reclamamos abondo, e logo laiámonos de que descenda o número de falantes entre a mocidade. Hai que reaccionar contra o discurso hipócrita. Hai que reaccionar contra o discurso hipócrita e a parálise. Hai que reaccionar contra o discurso hipócrita e a parálise. Contra o discurso hipócrita e a parálise. Hai que reaccionar contra o discurso hipócrita e contra a parálise. Por nós non vai deixar de ser. Daquela. Chamamos a cidadanía a implicarse neste proxecto como causa primordial, porque as ameazas son moito maiores que as oportunidades. Porque non podemos deixar esmorecer unha actividade que xera 31.000 empregos e aporta o 2% ao noso PIB. Porque se segue o ritmo de caída na valorización e uso da lingua, perderemos o elemento identitario máis forte que temos. Non deixes enfriar o galego. Fala galego! E porque llo debemos aos que mantiveron viva durante séculos. Agochada, pero aquecida. Non deixes enfriar o galego. Non deixes que o galego arrefríe. Dálle calor, disfrútao, faino medrar. Dálle calor, disfrútao, faino medrar. Dálle calor, disfrútao, déixao medrar. É unha demanda social e política. Mais tamén é un compromiso persoal. Imos alá, non deixes que o galego arrefríe. Dálle calor, desfrútao, faino medrar. Non deixes enfriar o galego. Por nós non vai deixar de ser. Daquela. Érache boa. Non deixes enfriar o galego.